Seeking out a new way, perhaps a fresher start. Something to change my life, to change this wayward heart. Oh Lord, I remember the way we used to sing when I was a child. Oh, the joy it brings. But these days I can't seem to make it all work out. My mind is crowded with sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar: moça, moça, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Sábado no balado, a Rosinha começou a berrar: onde vai a vaquinha mais linda? Estava outra no seu lugar. Rosa, rosa, esta vaca não é nossa. Ai, amarela, ai, pinta morena. Melissa, Melissa, Versace sem as maias. Vai pulo rego, ai, vai pulo rego. Rosa, rosa, esta vaca não é nossa. Ai, amarela, ai, pinta morena. Melissa, Melissa, frisona favorita. Vai pulo rego, ai, vai pulo rego. Non volve, non volve, non volve. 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 Non sei che come, non sei che come, non sei che come. Non sei che come, non sei che come, non sei che come. Non sei che come, non sei che come, non sei che come. Non sei che come, non sei che come, non sei che come. Já não volve mais.
Moi bons días, señoras e señores. No nome da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia, queremos darlles as grazas por estar aquí. Damosles a benvida a esta quinta edición dos premios Exceleite, que este ano se celebran no marco da primeira mostra de calidade alimentaria. Con estes galardóns recoñécese a excelencia da calidade hixiénico-sanitaria das explotacións leiteiras de gando vacún da nosa comunidade. Para iso, o pasado día 18 de maio, convocáronse oficialmente estas distincións cas que se busca eloxiar o compromiso e a dedicación dos produtores galegos no proceso de obtención dun leite cru sobresaínte. Grazas de verdade con maiúsculas polo voso esforzo porque todos vos, gandeiras e gandeiros, facedes forte o noso sector primario e sodes o motor do noso rural. Un aplauso para vos, primeiro de nada. Moitas grazas, Ánxela, bons días. Bons días a todos e a todas. Eu non sei falar tan bonito nin tan ben como fai Ánxela. Estou aquí para botar unha man, porque sei que ás veces é complicado mover a xente que se pon nerviosa, porque ao recibir os premios emocionase tanto que cae, pois terei que ir eu a levantalo. Xa pedí unha vara para se algún lle costa traballo chegar aquí ao escenario, todo isto. Antes de nada, darvos a noraboa a todos e a todas, aos premiados, aos finalistas, aos que quedes campiós, aos que quedes subcampiós, a todos. Todo iso moi ben, sí, Todo iso é fantástico. É fantástico, pero ti sabes como lles dan os premios? Por qué? Como se elixe? Eu, en principio, non veño para eso. Eu veño para explicar outro tipo de cousas, pero... Aínda o di. Eu de leite non entendo moito, aínda que me gusta. É un orgullo para min estar diante das persoas que fan o millor leite deste país. Entón, Déixate de contos e aténdelle o vídeo, anda. A ver. Capaces de acadar, xustifica sobradamente a existencia destes premios Exceleite, que tamén deben ser un estímulo para seguir mellorando en busca da excelencia. En Galicia contamos con máis de 7.000 explotacións gandeiras de leite en constante renovación. Os gandeiros extreman as prácticas de limpeza e desinfección, tanto nas instalacións como nos animais, e en especial na leitería, aplicando estritas rutinas de muxido e eficaces sistemas de refrixeración do leite en canto esta chega ao tanque. O resultado non é outro que un produto que supera os parámetros de calidade exixidos na normativa comunitaria. Máis de 4.000 das nosas explotacións figuran inscritas no Rexistro de Explotacións Leiteiras de Calidade Diferenciada, ao que só se pode acceder cumprindo uns estritos requisitos de calidade. O leite de todas estas explotacións pódese amparar coa marca de garantía Galega 100%, da que é titular o Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite. O consumidor pode así atopar unha ampla variedade de produtos de alta calidade á súa disposición. Leite pasteurizado, leite UHT, queixos, iogures e mesmo doce de leite ou xeados. Cada mañá, unha frota de cisternas realiza a recollida en todas as explotacións, tomando mostras do leite que se envían a diario ao Laboratorio Interprofesional. Alí é sometido a un rigoroso análise para garantir a máxima calidade do produto, constituindo o primeiro elo de seguridade en toda a cadea alimentaria. Estas medidas de autocontrol, aplicadas polo propio sector, son complementadas pola Administración, que asume o seu papel de supervisión e control oficial, actuando de forma sistemática e programada en todas as explotacións de Galicia para garantir e transmitir ao consumidor a confianza nos nosos produtos lácteos. O labor da Administración comprende o control oficial de toda a cadea de produción,
desde o sector da alimentación animal ata o uso racional do medicamento veterinario. O leite, principal fonte de calcio nunha dieta equilibrada, é un alimento que achega proteínas de alto valor biolóxico, sendo ademais materia prima da potente industria agroalimentaria galega, xerando riqueza económica e fixación de poboación no noso medio rural. Da devandita industria agroalimentaria, obtéñense produtos lácteos de gran calidade. Algúns dos cales, como os queixos, contan con 4 denominacións de orixe protexida: Arzúa Ulloa, Cebreiro, San Simón da Costa e Queixo Tetilla. Sen os gandeiros, todo isto non sería posible. Por tanto, grazas. Grazas polo voso labor e profesionalidade que permite que o noso leite sexa recoñecido pola súa seguridade e calidade. Agora sí, non? Agora sí. Eu que a cabeceira xa o tiña claro, Nada máis empezaron a sair as imaxes e xa dixen, xa entendo todo isto. Sí. Pois por iso estou aquí. Para outros campos, de leite entenden todos eles, pero explicarei ao longo da gala varias cousas que me gustaría que soubesen. Pois é precisamente por iso, por esa firmeza, sacrificio e bo facer, é precisamente polo que se premia o voso traballo entregando os premios Exceleite 2021. Os galardóns distinguirán as explotacións en 3 categorías en función do sistema de produción, é dicir, extensiva, semi-extensiva e intensiva. Pero é que, a súa vez, subdividiránse cada unha delas en 3 grupos en función do seu tamaño, pequenas, medianas e grandes. Pois hasta ahora vou ben, Pero é que hai máis, A ver, contame, que me interesa. A maiores obterán distincións as mellores explotacións leiteiras ecolóxicas da nosa comunidade. Nesta ocasión optaron a esta 5ª edición dos premios Exceleite todas as explotacións leiteiras de gando vacún de Galicia que realizaron os seus autocontrois de calidade no Ligal. En donde? No Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite. Pensabas que me pillabas, Non sabía. Ligal pensei que era outra cousa. Eso é ligar. Bueno, Iso ligar. Depende, para un xaponés, non. A súa vez, todas están dadas de altas no Recaldi. Esta sabe Recaldi, sí, é unha empresa de recambio de neumáticos, sí. Rexistro de explotacións leiteiras de calidade diferenciada. Vale. Recaldi, ok. Quen teñen que saberlo eles, que son os que van Despois ali a examinamos. analizarlle o leite. No caso das explotacións ecolóxicas, tamén están inscritas no Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, no CRAEGA. Teñen rematado o período de conversión, posúen certificado de produción nos derradeiros 12 meses de referencia e que, ademais, non sofren sancións ou suspensións deste organismo. É fantástico. Que che parece? Pareceme fantástico. Creo que as institucións cantar máis letras máis importantes parecen, non? Para ter unha institución como Dios manda hai que meterlle moita letra, moitas palabras con iniciais, verdade? Eu veño a falar aquí un pouco de vos de leite e desto, que vos vou contar eu de leite que non sepades vos. Teríades que falarme vos a nós, creo, que a explicarnos cousas. Pero eu creo que a vaca, ou ao que vos dedicades, ten moitas máis posibilidades de sacarlle rendemento, a parte do leite, que se despois o leite empregase para todo isto. Pero as vosas vacas maravillosas, blancas e negras, casi todas, non? As de leite son máis ben Holstein. Holstein son as vosas vacas? Ou son Jersey? Son Holstein maiormente? Un 50-50. Ou pasiegas? Esas son as de León, Ponferrada, por aí, non? Contádeme porque se eu non sei, decideme si que a cabeza, se vos dá vergonza falar. Holstein, máis ben, non? Pois son as blancas e negras. Que sabedes isto que foi cando se fixeron os animales, estaba Dios facendo neles, tiña unha tirada de tela e empezou polas vacas, pero que lle sobrou fixos os panda e despois xa os retales fixos dálmatas. Non sei se isto sabías ti. Non, e ademais a vaca fixose blanca e negra, por exemplo, para diferenciala ben no pasto. Porque ao ser tan verde non hai ningunha gama de cores que se distinga ben desde os helicópteros da Xunta. Ben, entón, aparte de eso tamén, neste tema do blanco e negro, do tema de... Hai xente que é capaz de ler o futuro nas manchas das vacas, que tamén as manchas das vosas vacas igual vos parece que veñen así aleatorias, pero non.
A vaca, canto máis cara, máis mancha negra trae. Víamos aquí no vídeo, algunha explotación que se está pasando coa limpeza das vacas que están quedando sin a mancha negra. Non vos pasedes co cepillo ese de relás pa a vaca, vale? Sin pasarse. E despois tamén comentar que hai un preacordo da, podríamos chamarlle AELG, por poñerlle un nombre á institución que acabo de inventar, que hai un acordo con Inditex para sacar unha línea de vacas xa non en blanco e negro, senón en outros tonos de color, así en rollo pantera, leopardo, que se está levando moito. Para que os sepades, por se as queredes encargar para vos, vale? Nada máis, Ánxela, irei comentando cousas. É que esta xente ven recoller premios. Están nerviosos, a millón, por eso están aí co cuño apretado. Ai, serei eu o campeón, ai, non. Perdón, que igual digo cousas que non debería. Imos polos finalistas. Están as autoridades e mandarme vir dar a min premios non tuveron boa idea, xa verás. Sí, home, sí. Dalle. Imos polos finalistas dos premios Celeite. Son 5 por cada subgrupo establecido e foron elexidos de xeito totalmente obxectivo en base ás puntuacións lineais dos parámetros de calidade do leite obtidos nas análises do Ligal. Correcto. O xurado responsable estivo constituído polo director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias e polo subdirector de Gandaría por parte da Consellería do Medio Rural. Hombre, moi ben, funcionario, xente con tempo, sí. Había máis xente, así como polo presidente da Xunta Directiva e polo director xerente en representación do Ligal. O Ligal manda moito, polo que vexo eu aquí. O xurado, hai máis, designou a un comité de avaliación formado por técnicos da Consellería do Medio Rural e do Ligal encargado de visitar e valorar, como víamos aí, as explotacións finalistas que aceptaron a participación nestes galardóns. Na visita, como vostedes saberán, revisouse o estado da explotación tomando como referencia a guía das boas prácticas para as explotacións de gando leiteiro e os protocolos de control oficial da hixiene nas explotacións gandeiras. Deste xeito, asegúrase que as explotacións nomeadas non só son as de mellor calidade no leite, senón que tamén cumpren coas boas prácticas en materia de hixiene. Está moi ben. Entendo que con cartos non se pode ganar este premio. Así por detrás, digo. Desta volta non foi non. Quedaron todos serios, como que cazáronme. Escoita, que aínda hai máis. Tras esta avaliación e un proceso consensuado entre a Consellería do Medio Rural e o Ligal para garantir a obxectividade e transparencia dos resultados, saíron vostedes, os galardoados, gandeiras e gandeiros, que traballades arreo día a día para facer que o leite galego sexa un produto de referencia. De como di a marca, galega 100%. Nacen cando as plantas nacen, no mes das flores nací, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, mais a do triste sorrir, con espiñas para todos, sin ningunha para ti. Rexurdimente, sí, rexurdimente, Pondal, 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 pondal. Murguía, rexurdimente, Follas novas. rexurdimente, rexurdimente, Pascual, moi mal, Pascual, moi mal. rexurdimente. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min, que eras ti para min todo, miña gloria, meu vivir. De que pois te queixas, Mauro, de que pois te queixas, di, cando sabes que morrera, por te contemplar feliz. Rexurdimente, rexurdimente, Pondal, pondal, pondal. Burguía, rexurdimente, Follas novas. rexurdimente, rexurdimente, Pascual, moi mal, Pascual, moi mal. rexurdimente. Duro cravo me cravaches con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo que non sei que quer de mí, pois dinche canto dar o pude, avariciosa de ti, o meu corazón mando pra o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti que pedir. Rexurdimente, rexurdimente, Pondal, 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 pondal. ai, morría como morría. Follas novas. Rexurdimente,
Rexurdimente. Pascual, moi mal, Pascual, moi mal. Beija, Rexurdimente. Vamos, excelente. Rexurdimente. Sí, sí. Rexurdimente. Pondal, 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 Sabaquiña, pondal. dale. Rexurdimente. Follas novas. Rexurdimente. Dicho. Rexurdimente. Ai, outubro e Ángelas, vamos a un ben. Rural, Pascual. Rexurdimente. Non podemos darlle moitas voltas porque a xente ten moitas ganas de premios. Comentarvos, imos empezar, creo, cos de gandeiría extensiva, non? Sodes os que temos a potencia en Galicia, ao final é ter fincas, é ter leiras, tendo que a gandeiría extensiva fanvos falta moitos prados para que haxa moita erva e ter moito terreno para ter esas vacas por aí ceibes a que den o millor leite posible. Sacarlle un pouquiño, estou aquí para darvos consellos, sacarlle un pouco máis de rendemento a esa vaca, que tedes moitas vacas. Esa vaca hai quen di que contamina ese peido de vaca, ese gas metano, non sei, sabedes o... Home, desto sabedelo. Andaramos os ecologistas encima, Greta Thunberg, viravos polas explotacións a decir... Pois estamos buscando xa solucións que a asociación a Gelgil, máis Inditex tamén, que vai poñer cartos, para modificar eso, porque eu creo que esas vacas, ademais, podeselles aproveitar ese gas, non? Ahora que está subindo tanto o prezo da luz, meténdolles catalizadores, por exemplo, para cando tean fora as vacas, na parte de, vou dicir ano, porque xa dixen Q, na primeira, é máis feo dicir, na parte de atrás da vaca, o ano tamén é da vaca, é ano, perdón, por estas cousas. Cando saían ao pasto, levarán un catalizador, ok? Para que ese metano quede almacenado aí, porque, como sabedes todos, o metano é un átomo de carbono e 4 de hidrógeno, que están enlazados covalentemente. Sabíades isto, non? Que vos traballades con vacas, sabíades, o mes che bota un peido na cara a vaca, tens que saber o que che vai encara a ti, non? E entón, pois, o vos sería meter catalizadores cando están, e despois xa encuadras, no momento do ordeño, tamén introducir unha tubería para que eso despois vai a unhas caldeiras e dea xa para a electricidade das muxidoras e tamén hasta para quentar a casa, se queredes, ok? Parece vos correcto isto? Aquel señor dalle así a cabeza non lle parece totalmente correcto. Igual é demasiado explotar a vaca, non? Xa bastante estar aí todos os días pim, pam, pobriñas. Bueno. Aquel señor quere premios. Queren premios. Vamos claro, aos premios, claro entón. Que sí. Eu son ideas que estamos lanzando desde a Consellería de Pesca, ok? Vamos alá. Pois, polo seu impacto favorable sobre o medio ambiente. Estamos falando desto, joder. O seu importante papel na conservación da contorna, sí, señor. Tamén benvido, a prevención e mitigación do cambio climático e a súa dedicación en pro do benestar animal, a nosa gandaría extensiva, ben merece ser premiada ou non? Por suposto que sí. E supoño que xa están impacientes. Tamén estaría ben vamos que ahora dixeres, pois non nos vamos premiar, que marchen os da ganadería extensiva, que vamos premiar só os da ecolóxica, ok? Votamos os da extensiva? Xa temos os premios aí, que queden todos, xa están aquí, xa pediron o día. Vamos aos premios. Pois, por favor, para dar os premios, preciso que o coordinador de Comité de Avaliación, don Gerardo Rivero Cuesta, xefe do Servizo de Seguridade Alimentaria nas producións gandeiras, nos facilite os sobres que conteñen a relación dos premiados. É que non hai sobres. Un notario sempre fai falta, porque está moi ben que veña... Isto é. Claro. Deixarnos este. Aí está a lista, seguro. A ver, que sí, a ver se vamos Está dar... seguro. Os colores son os mesmos. Sí, deixe que leva o folio que queda máis... Toma, leva. A ver se o vamos... Escoita, leva ti isto, por se o decimos mal, levantaste e di... Protesto, ok? Vamos alá. Comezamos entón, ca gandería extensiva de pequeno tamaño. Fará entrega dos galardóns don Roberto Lorenzana Fernández, director xerente, do Ligal. Moi boas.
Pois as explotacións finalistas nesta categoría foron Luis Vázquez Fernández. Aplaudímoslle. Adiante. Adiante. Tedes a Luis recibindo o premio. E desvende, aguanta para a foto, Luis. É para a foto final. E despois tes que agardarnos por aí para facer unha foto cos 5 premiados. Que nervios, eh? E a seguinte gaña finalista é María Josefa Lago Fernández. José Manuel Suárez Collazo. José Manuel era o que non estaba de acordo cos catalizadores. Vamos xa co premio Esteleite de Prata Gandería Extensiva Pequena. É para Eva María Rodríguez Rodríguez. E o premio Esteleite de Ouro a Gandería Extensiva Pequena é para Rosario García Maseda. Que non está. E agora xuntadevos aquí no centro, se vos parece, e facedes unha foto aí todos xuntos. Aplauso para toda esta xente das gandeirías extensivas de pequeno tamaño. Continuamos cos premios. Nunca había sentido algo tan grande y me vuelve loca tu vaca salvaje. Tú me has dado tanto que he estado pensando rabo de toro. ¿Y el premio pa' cuándo? Ben, pois continuamos ca gandería extensiva de mediano tamaño. Entrega o premio don José Luis Cabarcos Corral, director xeral da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. E as explotacións finalistas son Beatriz López Fernández. Beatriz nerviosa, claro. Cicillón SC. Tallón Lobato SC. E o premio Esteleite de Prata Gandaría Extensiva Mediana é para Nandulfe SC. E o premio Esteleite de Ouro Gandaría Extensiva Mediana é para Pablo Soto Campello. Ahora xuntámonos todos ao centro se queredes e facemos unha foto de todos os finalistas e continuamos co resto de premios. Hey, Esteleite
extravaganza. Non é por marear, pero imos agora a gandería extensiva de gran tamaño e fai entrega don José Luis Cabarcos Corral, disculpe, director xeral da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. Quería levar outro aplauso. Que tamén din que o tamaño non importa, pero cuidado que veñen os de gran tamaño agora, eh? As explotacións finalistas foron... SAT Os Carrís número 1253, Xuga. José Luis Bermúdez Requeijo. Casa Don Manuel S.L. E o premio Esteleite de Prata a Gandería Extensiva Grande é para... Gandería Sinesio S.C. E o premio Esteleite de Ouro, Gandaría Extensiva Grande, é para... Vilasuso Sociedade Cooperativa Galega. E agora xuntámonos aquí no centro para a foto familiar. Este é que hai que poñer no salón, encima da televisión. Bueno, agora encima da televisión non se pode porque é pantalla plana e caixe, pero... E continuamos. Sí. Unha noite máis, wow, quixera inventar o amor. Unha noite máis, wow, sentir xunto a ti a paixón. Unha noite máis, wow, quixera inventar o amor. Unha noite máis, wow, sentir xunto a ti a paixón. Outro premio máis. José, Esther y Eyer, Conchi. Tengo en esta historia algo que confesar. Yo entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así, así. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así, así. Échame la culpa. Ok. As penas do verde gallo son verdes e amarelas. No me toques en un callo, no me rompa las canelas. Oh señora Ana, señora María, o seu galo canta e eu me voy a subir. Oh señora Ana, o seu galo deu unha latadiña na cara do meu. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa. Aquí vai a despedida, aquí vai a derradeira. Acabouse o chocolate, rompeu a chocolateira. Oh señora Ana, señora María, o
o seu galo canta e o meu asubía. O señor Ana, o seu galo deu unha latadiña na cara do meu. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai ela, vai tu pra casa. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai ela, vai tu pra casa. Vai tu, I don't really wanna find it no more. I don't really wanna fuck you no more. I don't really wanna fuck you so sick and no. I don't really wanna find it no more. I don't really wanna fuck you no more. I don't really wanna fuck you so sick and no. Vai ela, vai tu pra casa dela. Vai ela, vai tu pra casa. Vai ela, vai tu pra casa dela. Vai ela, chúpame la vulva. É así. Pois ben, verán, Galicia carecería de identidade sen o seu rural. E o rural, endexamais se concebiría sen as nosas vacas e o leite que nos serve de alimento, de sustento e de axente dinamizador. Actualmente existen máis de 8.000 familias que subsisten grazas á gandeiría leiteira. Un dos principais motivos de asentamento de poboación en zonas rurais que impiden que hoxe en día falemos da Galicia esquecida ou da Galicia baldeira. Certo. Tócame a min, entón, seguir, non? Como ti queiras. Ti vai me dicindo cando eu podo meter algún consello... Mete consello que tes o verde aquí. Eles xa saben que... O meu é moi aburrido. Que viven no rural... Non é aburrido, pero é superinteresante. Hai un montón de cousas que non sabía. Pero os consellos gustanlles máis. Hai parroquias que teñen máis vacas que personas. Non digo xente, porque hai máis xente que personas tamén. Pero digo, hai máis vacas nalgún lugar que persoas. E grazas a elas temos un pouco de ambiente, non? Vou seguir propoñendo cousas. Digo, estou falando tamén con outras empresas para que non teñades que poñer vos toda o carto nestas inversións, non? Para non ter só as vacas para dar leite, para dentro, para fora, ou para están ali, se están todo o día no establo ou na cuadra, non? Por exemplo, acaba de chegar unha petición dende Madrid se podemos mandar vacas desde Galicia para a entrada dos colegios peinar aos nenos. Eu, polo menos, cando era pequeno e me peinaban pola mañán, mollaban a cabeza así e pasaban o peine e dicían, lambeute unha vaca, non? Non sei aquí se di esta expresión. Entón, quero decir que vos, por exemplo, as vacas que menos leite den, pódense emplear para isto. Pódense levar para... Ahora mesmo chamaron de Madrid, pero hai outras zonas de España onde están interesados. E sobre todo para nenos, porque hai xente maior que xa, por moito que lle lamba a vaca, ao non haber pelo, pois xa non hai onde peinar. Entón, a cousa é a seguinte, se podemos facer un censo de vacas, menos onde está o do legal, se podemos facer un censo analizando o tipo de baba que ten a vaca con esa lingua áspera a modo de peine de cepillo, non? Don Roberto, era Roberto, non? Don Roberto, teño que chamarte porque eres unha persoa que... hai homes, non. E digo por eso é importante, porque aquí, o que máis cobra é o que máis manda, e o que é o mellor de todos. Digo porque hai un montón de comunidades autónomas que non teñen tanta vaca como a nós. Por exemplo, a vaca en Andalucía, estresarías. Por exemplo, o rabo sí que tería máis traballo, porque hai máis mosca, non? No rabo tería un rabo, a hora de comelo, o rabo de toro, o rabo de vaca, pois sería un rabo moito máis fibroso. Valdería tamén. Pero para isto, o tema dos rapaces, e despois tamén me están pedindo moito para colectivos de pijos. Colectivos de pijos que están gastando moitísimo en gomina. Para o pelo, pois creo que ven millor o tema da baba de vaca, que é máis natural. É máis ecolóxico. Máis ecolóxico, e por iso digo que todos os produtos que saen do campo galego creo que están a axudar a mellorar o medio ambiente. Disculpa que che interrumpira, se queres continuamos. Era só así un inciso para ir... Para ir dando ideas, Roberto, calquer cousa, quero dicir, se hai negocio, avísame porque eu quero ser socio, ok? Pois ben, logo deste consello, pasamos a facer entrega das prezadas leiteiras aos produtores pertencentes á categoría de gandaría semi-extensiva. Outro exemplo de produción sostible,
desenvolvemento económico e social e aproveitamento do territorio. Non queres apuntar nada? Que queres que diga? No, ti apunta se queres. Non, se queres imos cos premios. Eu, por min, prefiro dar premios a facer outra cosa. El recibilo, porque pois teño veña. unhas ganas de probar todo aquilo que hai na parte de atrás. É que, non, é verdad, é unha hora así tonta esta, verdad? É unha hora tonta que decías, ti, agora en Bermú casi entraba xa. Con cacho de queixo, con algo. Antes os premios, Touro, imos aló. Partimos da gandería semiextensiva de pequeno tamaño. Entrega o premio, si a temos xa por aquí, Inés Santé Ribeira, directora xeral de Desenvolvemento Rural. Aplauso para Inés. Está nerviosa? Estás nerviosa? Pois ti tranquila que é moi fácil. Xo fixeron, é fácil, sabes? Inés ten que baixar despois. Non, queda para 2 premios. Que ao final non te vayas, vale? Okay. Pois vamos entón cos premios de gandería semiextensiva de pequeno tamaño. As explotacións finalistas foron Troitiño SC. Ganadería Guerra... Guerra Gavieiro SC. María Pereira Fernández. E o premio Esteleite de Prata, gandaría semi-extensiva pequena, é para Hermanos Prado Carracedo CB. o premio Esteleite de Ouro, gandaría semi-extensiva pequena, é para Ai, que nervios, non? Había 5 e queda un. Quen será? Ganadería Fortunato, SC. Eu me rimo mal. E agora facemos a... Sodes un pouco tímidos, verdad? Se chan a Copa de Oro hai que levantarse e berrar como un animal. Pero vos non celebrades nada, isto, levantar a camiseta, estas cousas. Nunca había sentido algo tan grande y me vuelve loca tu vaca salvaje. Tú me has dado tanto que he estado pensando rabo de toro. ¿Y el premio pa' cuándo? Pois seguimos ca gandaría semiextensiva, agora de medio tamaño. As explotacións finalistas foron José Luis Lombao Ferreiro. Moi cambiado está José Luis, non? María del Carmen Iglesias Beiras. Marcha enfadada, non quero... Non. Contaba co oro e... É que teño o micro posto, daquelas coitas... Escoítase todo, sí. Seguimos, Inés. Todo ben? Más tranquila xa, mellor? Ok. Cesarina Pilar Salgado Varela. E o premio Esteleite de Prata, gandaría semiextensiva mediana, é para María Rosa Bardanca Fraga.
E o premio Exceleite de Ouro, gandaría semiextensiva mediana EPRA. Hai que levantarse pero como un tolo, vale? Jesús Manuel Baleato Pazos. Non che fixo caso. Está acostumbrado a ganar premios. Claro. Hacemos a foto de grupo. E seguimos cos premios, non? Seguimos, seguimos. Este leite, oh, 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 o pagano style, este leite, oh, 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 o pagano style, oh, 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 o pagano style, oh, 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 o pagano style. Isto non é stop de premios. E non parar, Sí. Moito premio, Sei moito idiomas. premio. Demasiado, Para facer entrega dos premios a gandaría semiextensiva de gran tamaño, necesitamos que nos acompañe no escenario, por favor, don José Luis Chan Rodríguez, director xeral de Ordenación e Planificación Forestal. E as explotacións finalistas foron... Afrocela SC. Gandeiría Anduriña SC. Casa Morao SC. E o premio Exceleite de Prata, gandaría semiextensiva grande, é para... Ganadería Gasu SC. E o premio Exceleite de Ouro, gandaría semiextensiva grande, é para... Ganadería Casa Landeira de Oa SC. Alô? Salut, sunt eu, o raro sidero, iubirea mea bimestre fericirea. Alô? Alô, sunt eu, Picasso, ce dai ti simbuinic, dar se ti non cermini, blesta, blesta, numai, numai, che puto cimbra gostare in te, now che pestrero che pe. Tu sun sexual ci si macuto. Allo iubira mea primestre fericirea. Allo, allo, sunt eu Picasso, ce l'hai
se ti no cervini Bresta, brestar, numa, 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 que botou cindra gostar em te Não que pestre, o que pei Bresta, brestar, numa, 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 que botou cindra gostar em te Não que pestre, o que pei Aproveitamos para presentarvos a esas fenómenas, a ese fenómeno que son de vacas, eles son de vacas. Grazas, Inés Salvado, Falla Díaz, Paula Romero e Guillerme Fernández. Aplauso que grande nos están para a amenizar a gala, Grande que leva aí. Hai que decir que agora esmeráronse porque viron entrar o conselleiro e dixeron apretada ahora. Vinos como máis nerviosos. botando toda a leña no forno. Ímonos xa a gandeiría intensiva. Ahora imos co Ti explícame intenso. se eu digo má. Intenso. Co intenso. Entón eu vou ser liviano e desver o bonito deste vídeo da gandería extensiva. E eu, mentras vou vos explicar unha destas cousas que ao mellor non tedes moi en conta a hora de traballar car vacas, que é a linguaxe non verbal da vaca. Hai unha linguaxe verbal que normalmente na vaca é mu, ou mu, pero traballa máis esa sílaba casi sempre. Pero hai unha linguaxe non verbal que non sei hasta onde vos parades vos, gandeiros e gandeiras, a darvos conta das sinales que trae unha vaca xa dende solo vela, non? Eu, por exemplo, estuvemos facendo uns estudios en colaboración con Berska e con Inditex en general. Pois, según a fisionomía da vaca, do corno da vaca, sabes o que vai facer a vaca. Se a vaca é de corno levantado, ven pa diante. É como a marcha, ven, cuidado que ven por ti, aparta, non? Isto que vos vou explicar a vos. Se é de dous cornos así, levantados pa diante, a vaca ven de frente, ok? Se os ten pa baixo é que está dando pa atrás. Notaredes un pi, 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 cando a vaca anda hacia atrás. Se a vaca levanta o corno dereito, ten o corno dereito máis levantado que o esquerdo, é que vai aparcar, ok? Está indicando que vai aparcar, que se vai meter normalmente en batería, como aparcan as vacas nos establos, nas vosas granxas, non? Tedelas como en batería, non? Pois se vedes que a vaca levanta máis o corno da dereita é que vai aparcar. Normalmente, elas prefieren aparcar pa diante que a meterse de cu. Pero, bueno, aí xa hai vacas, depende como as tiñades enseñadas. E se levanta o corno esquerdo é que está pedindo paso para adiantar, vale? Así que deixadelle camiño libre á vaca. Nada, non quería decir nada máis, solo dar estas breves explicacións. Non vexo a ninguén tomar nota, tamén che digo, Eu xa sei que eles o saben, pero por si hai prensa estranxeira de outros países que veu cubrir o acto isto, mellor, hai moita vaca en Australia, din, quen ganou os premios do leite en Galicia? E están dando no parte da lá,
no telexornal de Australia seguramente estarán dando estas noticias. Por exemplo. Empeza agora, en 10 minutos. Ahora creo. mismo, é que ali van un pouco antes. Están no da noite. No parte da noite. Disculpar, son só aclaracións. Eu xa sei que estades nerviosos os que vos quedan por recibir premios, pero tamén me gusta, xa que veño, facer algo, ok? É verdad, non? E agora que digo eu? Pois que o leite galego ten nome propio no mercado global, selo de calidade diferenciada e consolidada. Grazas ao aumento de vacas por explotación e a mellora das técnicas de muxido, Galicia pode facer gala de ser toda unha potencia gandeira. De feito, lidera a produción de leite a nivel nacional, entregando cerca de 3 millóns de toneladas, consolidándose así como oitava rexión láctea a nivel europeo. Entre esas explotacións produtoras atópanse as nosas seguintes protagonistas, pertencentes á gandaría intensiva. Así que, non nos demoramos máis, pasamos a facer entrega das súas cobizadas leiteiras. Están nerviosos e nerviosas xa os da gandeiría intensiva. Non lles facemos esperar máis. Convidamos o escenario para facer entrega de galardóns a don Silvestre José Balseiros Guinarte, director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. E as explotacións finalistas nesta categoría foron... José Varela Rodríguez. María del Pilar Iglesias Golmar. Berta Matilde Salgado Laya. Sí, tamén está Tamén cambiada. está cambiada Berta tamén, si vou dicir, pero díxeme. E o premio Esteleite de Prata Gandaría Intensiva Pequena é para... María Josefa Blanco Botana. E o premio Esteleite de Ouro Gandaría Intensiva Pequena é para... María José Prieto Vázquez. Din que as vacas de María José están dando leite con colacao xa directamente da vaca. Sabes, unha calidad que non é normal. Aplauso para todos. Veña que... Venur ben parmás. Que non marche. Algo tan grande y me vuelve loca tu vaca salvaje. Tú me has dado tanto que he estado pensando rabo de toro. ¿Y el premio pa' cuándo? Titi. Imos cos premios correspondentes á gandaría intensiva de mediano tamaño. As explotacións finalistas para esta categoría foron... Bruno Cid Cid. Non vou dicir nada de Bruno tampouco, eh? Pablo Luaces Iglesias. Fano a propósito. Estano facendo a propósito, creo. Para despistar. Para despistar totalmente. María del Carmen Couso Méndez.
E o premio Esteleite de Prata Gandaría Intensiva Mediana é para María Nieves Andrade Sánchez. Ahí está. Fíxate que María Nieves foi a única que fixo un xesto de bien. Eu daba yo de ouro, xa xo digo. Pero bueno. A ver, agora o de ouro. A ver o de ouro. O premio Esteleite de Ouro Gandaría Intensiva Mediana é para José Antonio Vilas Ares. Ben. Ao mellor para 7 da tarde empezamos xa a levantar os brazos hasta arriba. Moi ben. Esteleite, o pagano style, Esteleite, o pagano style, o pagano style, o pagano style. E chegamos á gandaría intensiva de gran tamaño. Fai entrega don José González Vázquez, conselleiro do Medio Rural. As explotacións finalistas foron Gandería Castiñeiras de OASC. Concepción Rodríguez Pombo. María Rosa Fernández González. E imos xa co premio Esteleite de Prata para a Gandaría Intensiva Grande e é para Mónica Penas González. E o premio? Nada, non. É como se estuveran xa acostumbrados a ganar premios. A mí nunca me deron ningún. O día que me den vou montar un circo que xa verás. Non sei se comprar vacas para ganar algún aquí, xa veredes. Home, polo menos sacar a camiseta, esas cousas, unha botella de champán ou de leite. Perdón. Donde vamos? O co ouro. Imos co ouro? Veña. Pois imagínate o que faría se me dan un de ouro, xa. O premio Esteleite de Ouro para a Gandería Intensiva Grande é para Antonio Sufuentes Castro. Ai, moi ben, Antonio. Festa bacanal, oxe, aquí no Pazo de Quián. Branco é o leite destas vaquiñas que todos queren ordeñar. Festa bacanal, oxe, co caloriño do nadar. Moitos premios queredes levar, hai que ver que deleite musical.
Pasa para casa. Va, coi. Oh, festa bacana, loxe, aquí no Pazo de Quía. Branco é o leite destas vaquiñas que todos queren ordeñar. Oh, festa bacana, loxe, co caloriño do nadar. Moitos premios queredes levar, hai que ver que deleite musical, hai que ver que deleite musical, hai que ver que deleite musical. Mira, si che Contame. falo de Rocío, Morita, Pantoja, Capitana, Esmeralda, sabes de que che estou a falar? Un pouco de Telecinco, a mellor, non? Telecinco un pouco, pero do outro non sei moi ben. Non che sona? Morita e Capitana non coñezo. Non, Non? pois son os nomes das vacas. Son nomes de vacas. Que siguen poñendo estes nomes. Siguen, non? Vou facer algo porque a xente está como un pouquiño parada. Se parece e me deixas. Vou un momento Todo abaixo. permiso, dalle. Pa Van pregun- sudar, eh? Pa preguntar, e vai ser como na escola, a min que non me O que diga vais nada. a cabeza. A min que non me diga nada, a min que non me diga nada. No, é só por preguntar se me deixades, non? Por saber que nomes se lle están poñendo as vacas hoxe en día, porque non sei se se sigue poñendo Pantoja, por exemplo, porque hoxe hai outras artistas. Eu, a verdade que tiven a sorte de visitar a uns amigos de Negreira que teñen unha explotación e puxenlle Touriñán a unha vaca, sabes? Que honra. Este señor nin mira para min, para que non lle diga nada, Que nomes se están poñendo ahora mismo? Perdón, pero o seu nome como é? Daniel. Daniel. Sí. Daniel, que nomes se están poñendo ahora mismo vos na vosa gandeiría? Que nomes lle estades poñendo as vacas? Os últimos son mellores, sí. Pois, Porque que é o que se pensa antes de voulle poñer este... Mírase para a cara a vaca como se fai cun fillo, ou como hai tantas... pois ponlle é un nombre, pouco como polo lle- que... Como lle pos unha a cada unha, pois buscas un para poñerlle. Por exemplo, ti os últimos que puxaxe ti na túa explotación. Pois non sei, pois Marta, Adela... Marta e Adela, pero por hai moitas. Pero a mellor por alguna Non me moza que recordo tuveche nada. cando eras novo ou por alguna cousa de... No, porque vale, Casualidade. para non repetir, claro. Pero Marta é por alguén. Bueno, En concreto, buscas ese non queres nome, dicir, non buscas queres un que- nombre. Marta gustache. A mí gusta, os nombres poño moitos, entonces está E o nome máis curioso que lle puxeras ti a unha vaca? O máis extraño? Pois non sei. Bala. Bala. Mima, había que apartar, non? Ti que ganache unha medalla de oro, por exemplo, o nome da vaca, para que dé o leite, sí que influi moitísimo, non? Porque a vaca, se ti chamas dunha maneira ou doutra, por exemplo, a vaca, pasoume a min con meus pais, cando era novo. Dixen, por que carallo me chamastes así? Claro, eu son José Antonio, mira que non hai nombres, non? Non me gustaba, porque era o nome de meu pai e de meu abuelo. Era unha cosa que tiña de rapaz. Ahora tampouco me sigue gustando, porque José Antonio houve outro que non me gusta nada. Pero, digo eu, a vaca dá máis leite polo nome que ten? Sí, sin duda, Por que vocal ten que empezar un nome de vaca para que dé máis leite? Hombre, eu o que máis me gusta é Shakira. Shakira, puxache Home. alguna? Shakira. E agora, por exemplo, sempre nome de cantantes mulleres ou podes lle poñer nomes de homes? Se bautizo eu poño de mullar, se bautizo a mullar, o mellor cambia. A muller que lle pon, o mellor. Eu que sei, o mellor Bustamante. Sí? Pero é verdade que non importa xa, a min polo menos cando eu lle puxeron un touriñán a unha vaca, Tivemos que aquí non, tamén dá se igual que sea nome de home de que de muller. Claro, é igual, o sea, é todo unha mezcla, dá igual. É todo, non? Sí, sí. Ok. E despois a vaca intenta un nome e uns apelidos, Sí, claro. que é o do pai, o da nai ou o da nai o do pai. O sea, xa se cambia tamén, Cámbiase según Sí. que irá a vaca, pregunta se vai ao claro, registro pregunta, civil que e di, que prefieres, o nome de tua nai diante ou detrás? Claro, depende, a pesar que levar a raíz. Pero leva o nome dos dous, non? Sí, Da nai. Claro.
Normalmente da nai porque o pai non o conoce. Home, depende. Na túa explotación, por exemplo, as vacas conocen a seu pai, Penso que non. porque veñen en botes, non? Sí. E como é esa familia desestruturada dunha vaca? Parece el diario de Patricia isto, xa vou para arriba, perdón. Moitas gracias, era por facer algo distinto, vale, que estaba de ser un pouco pajado. Disculpade. Sabes, interésame, porque unha vaquiña pequena, sin conocer ao pai, ao mellor hai un pai, un semental destes, que está en Holanda, ou onde veñan os sementales, non sei onde veñen. De Holanda, normalmente, onde veñen os tubos? De Lugo. Hai millores sementales en Lugo. E ti que te pensas? Anxa, ti eres de Lugo. Parece mentira, eu son de Lugo. E hai vos sementais ali? A ti quen te mandou meterte? Sí que me mandaría, tamén direiche que fun a Pontevedra a buscalo. Pois o semental de Pontevedra das Rías Baixas ten un sabor a marisco, verdad? Bueno, vamos a... Perdón, joder, disculpar que me... Vamos alá, veña, continuemos con premios que viñemos a Que esto. dicías ti antes? É un sabor a mar, é moi bonito o sabor a mar. Que dicía eu? Falábamos de nomes de Dixeches moitas cousas xa, Perdón. pero dixeches que había máis parroquias, creo que dixeches. máis vacas. No, sí, pero en parroquias, máis vacas que a xente. Que personas? En Que moitas pasan parroquias. Mira, en Islandia, Douche o dato exacto. hai máis ovellas que personas, por exemplo, en Islandia, por darche un dato eu a ti. Pero ahora vouche dar o dato completo a ti. E, por Son exemplo? 63 concellos en Galicia nos que hai máis vacas que personas. Que me estás contando? Sí, Pois por hai que eso. empezar a mirar a ver se poden votar. Nos ven a todos. Pola despoboación. É por iso que establecedes un forte, non porque voten ou non, Sí, sí, sino eso. porque hai tantas e quereselle tanto, un forte vínculo con elas e chegades a entendelas como a ninguén. Por iso, unha das vosas prioridades sempre é o benestar animal. Empregades técnicas de coidado de gando que son unha auténtica forma de vida, velando por manter as vosas vacas nun excelente estado de saúde, comodidade mínimo, nun excelente estado de saúde, comodidade mínimo estrés e correcta alimentación. Moi ben. Pois, se te parece, eu non vou enredar máis. Eu creo que podemos pasar directamente aos premios. Sí, ok. Teño en conta. Estaba pedindo un cabalo, acaba rápido, cae pinchos. Imos cos últimos premios da gandaría ecolóxica, por favor. Para facer entrega dos premios, contamos novamente con don José González Vázquez, conselleiro do Medio Rural. Pois imos a loxa cos últimos finalistas. premios. E imos cos finalistas nesta categoría, que foron... Gandeiría Pear SC. Dale! Aí, amai. Ganados Acerdada SC. Granxa Ecolóxica Figueiroa. E o premio Esteleite de Prata a gandaría ecolóxica é para... Casa Codesal SL. E o premio Esteleite de Ouro a gandaría ecolóxica é para... María Carmen Paz Arias. Aí. Facemos a foto de familia. Giving you everything, all the joy can bring. This I swear, oh carnival. And all that I want from you is a promise you will be there.
que non estaba seguro de se tiña que baixar ou empezar xa, pero xa estou aquí. Autoridades presentes, galardoados e galardoadas, amigos e amigas, moi bo día a todos e a todas e tamén a todos aqueles que nos acompañan vía streaming. Eu teño que decir que dende a primeira vez que tiven a oportunidade de participar nesta entrega de premios Exceleite, alá polo 2018, pouco despois de ser nomeado conselleiro, ata esta edición de hoxe, penso que nunca antes tivéramos este xa tradicional evento nun espazo tan idóneo como é aquí o Pazo de Quián. E, ademais, quixemos facer hoxe esta entrega de premios no conxunto no ámbito da mostra de calidade alimentaria, porque o leite galego é, sin ningunha dúbida, calidade alimentaria. Dende aquel ano 2018 sucederon moitas e moi distintas conxunturas, a COVID e moitas máis cousas, pero o que sí podemos afirmar é que non cambiou nin cambiará é a aposta e o constante compromiso da Xunta de Galicia a prol do bo facer secular das nosas explotacións e precisamente tamén da calidade das nosas producións alimentarias. En este marco, os Exceleite son o resultado do desexo desta Consellería de recoñecer e agradecer a todos e cada un, especialmente aos galardoados e galardoadas, o encomiable labor nun eido productivo fundamental da economía agraria de Galicia. O leite de Galicia, o ouro branco de Galicia, como decía onte o presidente, é o mellor leite que podemos darlle aos nosos fillos e fillas. O leite que nos fai crecer como galegos. Eu lle diría a Touriñán que máis que con colacao xa ten que ser con cacao 100%, porque como están agora as cousas. Porque, sen lugar a dúbidas, o lácteo é un sector motor da Galicia que ven, mentras que a Xunta ten que actuar como acelerador dese motor e dese crecemento. Penso que todos coincidimos que temos os mellores produtos, que temos a mellor materia prima e temos que ter a capacidade, ademais, de xerar a partir deses produtos valor engadido. E con esta idea, amigos e amigas, se o sabedes ben, os gandeiros que estades hoxe aquí, en novembro do pasado ano 2020 presentamos a Estratexia de Dinamización do Sector Lácteo. Un traballo moi intenso que acadou o compromiso de máis de 50 persoas de todos os elos da cadea de valor, a distribución, a industria e tamén os gandeiros. Unha planificación monográfica, e aproveito para dicirvos que temos un exemplar para cada un de vos hoxe aquí para que vos podades levar tamén, que pretendía e pretende consolidar o sector lácteo galego a través da súa profesionalización e a mellora da súa rendibilidade, así como a defensa da calidade dos nosos produtos lácteos por enriba da cantidade. Ben o sabemos os galegos, ante a cantidade máis vale calidade, máis e menos. De feito, Galicia xa é a principal comunidade produtora de leite en España e atópase sempre entre as 10 primeiras rexións lácteas de toda Europa. Incluso, con independencia do tamaño, estamos entre as primeiras en calidade do produto. E temos que falalo, e temos que dicilo, e temos que dicirlo a todos. Somos extraordinarios en benestar animal, en respeto medioambiental das nosas explotacións, en sanidade da nosa cabana gandeira, somos a única rexión europea libre de brucelose e tuberculose bovina, en calidade do noso leite, en calidade tamén hixiénico-sanitaria. Pero tamén temos que decir, e teño o que decir, que debemos afondar na mellora dos prezos dos contratos, na promoción da negociación colectiva ou no impulso do ámbito empresarial de toda a gandeiría. Porque eu teño o convencemento, e sempre o dixen, de que todo gandeiro é empresario e debedes ser os mellores posibles. E a través desta estrategia tamén incidimos na formación en todos os eidos educativos, nos cursos como Gandeiros 2030, que teñen tido xa moito éxito nas súas diferentes promocións, e incrementando tamén materias relacionadas coa xestión empresarial. O I+D, e temos que apostar, sin ningunha dúbida, polo valor engadido, pola defensa do prezo do voso produto e tratar entre todos de que se cumpra a lei da cadea alimentaria, que, como sabedes, e aproveito para trasladarvos, recolle a prohibición de venta a perdas. E dende a Consellería de Medio Rural, dende a Xunta de Galicia, lle estamos trasladando con toda a forza que podemos ao Ministerio que iso non pode quedar en papel mollado. Temos que sensibilizar o consumidor final e temos que acadar o obxectivo de que a distribución e a industria traia o maior precio que poida ter o leite contra o consumidor no consumidor final tamén aos gandeiros. Nos apostamos, nos creemos
pola defensa da prohibición de venda a perdas. E por eso, dentro da estrategia, presentamos a conta láctea, que, como sabedes, é unha aplicación informática que contribúe ao cálculo dos custes de produción, pero que, máis importante, ten que ser a ferramenta que nos permita defender fronte á industria que se cumpra a prohibición de venda a perda. En definitiva, pedímoslle valentía ao Goberno Central, vamos a seguir traballando con vos e con quen vos representan para acadar ese obxectivo que é fundamental para garantir a viabilidade das nosas explotacións. Tamén había outra cousa que nos preocupaba e que vos preocupaba a vos e que nos parece que temos que impulsar, que é dotarvos de base territorial. Nunha situación de encarecemento dos custes de produción pola vía do encarecemento das materias primas, é trascendental que todos teñamos esa base territorial. E eu aquí quero poñer en valor o traballo que fixemos coa aprobación da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que tamén vou remarcar unha cuestión que me interesa que vos quede claros. A Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia non funciona únicamente onde hai abandono. Funciona tamén e ten que funcionar nas comarcas gandeiras para facer a ordenación de usos que permita que todos os usos poidan convivir, agrícola, gandeiro e forestal. Pero se hai demanda de base territorial, temos que ser capaces de dotarvos desa base territorial. Nos fixemos unha manifestación de interese, houbo máis de 1000 peticións de base territorial, seguro que algún dos que estades aquí, porque houbo moita petición de gandeiría. En estes días estamos remitindo vos as cartas para indicarvos que estamos traballando na procura desa terra para poder desenvolver todo o que trae consigo a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia. Fixemos un esforzo de identificar concentracións parcelarias abandonadas que se poidan recuperar para poñelas a disposición de todos vós. E me gustaría que prestades atención e que sexamos capaces de trasladarvos tamén con intensidade a forza que poden ter os polígonos gandeiros para poder acadar o obxectivo de darvos esa base territorial. Dende logo, nós vamos facer unha aposta moi importante neste ano 2022, van orzamentados máis de 5 millóns de euros para a posta en marcha destes polígonos e a nós nos gustaría facer polígonos que permitan facer tamén ordenación de usos e dotarvos de base territorial nas comarcas gandeiras. Queríamos tamén, dentro da estrategia do sector lácteo, implicarvos na transformación. E non queremos aquí trasladar que cada un dos gandeiros ten que convertirse nunha industria, pero sí queremos que haxa industrias en Galicia que conten no seu capital coa participación de gandeiros. Isto non lo di a estrategia este ano na orde de axudas de transformación e comercialización que se vai a publicar próximamente. Vamos a primar aquelas industrias de transformación que incorporen no seu capital asociacións de gandeiros. Un mínimo do 10%, ata de agora tiñamos o 50%, pero queremos que vos metan no capital para que poida haber tamén un retorno pola vía de distribución dos dividendos. E se alguén ten a preocupación de como podo facer ese investimento, tamén vamos a sacar adiante un instrumento que nos permita apoiar con cartos a entrada nese capital. É dicir, nos anticiparemos os cartos para que os gandeiros entren no capital da industria e logo recuperarémolo cando se poida facer esa devolución. En definitiva, o que pretendemos é dar cobertura ás necesidades que nos marcou a estrategia, é dicir, as que nos dixéchedes vos coa vosa participación, para mellorar a posición de cada un dos gandeiros e das gandeiras da nosa comunidade, dentro da cadea de valor da produción do leite. Temos que dar, como digo, un paso máis e seguir a defender os vosos intereses, que son tamén os nosos. E me gustaría finalizar esta intervención falando dunha das liñas estratégicas máis importantes para a Consellería do Medio Rural, que tamén vos acolle a vos. Porque todas as accións que estamos a desenvolver, e o podedes ver hoxe aquí coa mostra de calidade alimentaria, coa campaña, todas as accións se basean na calidade. Calidade como sinónimo de Galicia, calidade como sinónimo de produto e calidade como maneira de producir. En definitiva, calidade como sodes vos, os gandeiros e gandeiras galegas. Ten que ser unha etiquetaxe positiva de todos os nosos produtos. E temos que ser capaces de comprender que unidos e de xeito conxunto podemos facer moitísima forza por poñer no mercado ese orixe galego dos nosos produtos. Onte mesmo, o presidente da Xunta de Galicia, nesta mostra de Galicia Calidade Alimentaria, anunciou 3 cousas que xa vos digo que vos inclúen a todos vos pola vía da marca galega 100%. Anunciou a posta en marcha dunha marca de promoción conxunta de toda a produción agroalimentaria galega, que é Galicia ou vai ser Galicia Calidade
alimentaria, e como vos digo, aí estará galega 100%. Anunciou tamén unha campaña de promoción na que tamén está o leite galego, que é Galicia Etiqueta Calidade, podes ver aí todos os anuncios desa campaña, e unha marketplace de experiencias de calidade para poñer unha tenda a vosa disposición, aqueles que queiran facer venta directa 365 días o ano e 24 horas o día. Por lo tanto, a nós nos parece moi importante que todos comprendamos que estamos dentro do mismo barco, que temos que promover a calidade de Galicia, a calidade dos nosos produtos e, en definitiva, entre todos colaborar con esa calidade, co valor engadido que ten que ver pola vía do prezo do produto, a facer a Galicia rural, a Galicia do futuro, a Galicia que estou seguro todos desexamos. Mais nada e moitas grazas. Sí, pode baixar. queres Moitísimas grazas, conselleiro, polas súas palabras. Seguro, non nada máis. Seguro. No, porque había xente grabando co móvil, E todo isto despois vanllo reclamar, Pois xa demos os premios. Eu creo que xa está... O que sí recordan outros premios de outros anos, agora sería habitual pasarnos a desgustar un delicioso aperitivo a base das nosas 36 experiencias de calidade, produtos con denominación de orixe e indicación xeográfica protexida da nosa terra. Non pode ser, pero non van quedar sen eles. Porque poden recoller unha bolsiña aí na gastroneta á saída. Eso é. Vou ler, vale? Isto non son palabras miñas. Tamén os premiados tedes un premio por partida dobre, por iso podedes recoller un agasallo de Nadal moi especial integrado polos nosos produtos con certificación de calidade e disfrutar del na vosa casa coa vosa familia. Pois nada máis, moitísimas grazas a todos por asistir. Damos por finalizados os premios Exteleite 2021. Eu tamén me despido e tamén nos despedimos desexando un branco Nadal, esta branca Navidad, un branco Nadal pero con moito leite, vale? Non dixen máis, xa entendestes vos en todos os sentidos, iba a decir, pero non o digo, vale? Que o pasedes moi ben este Nadal, que disfrutedes ca familia hasta onde se pode, e foi un placer estar aquí, Ángela, contigo. Igualmente. Como toda boa festa, rematemos con música, non? De vacas. Hoxe, dixéronme que te viron pola cidade, camiñando pola rúa na oscuridade. Chegou a noite, hai un efecto que detense o tempo. Hoxe, dixéronme que te viron pola area, aquí nos Exteleites cas gandeiras, consecuencia deste gran efecto dance, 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 dance. Vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía, veña que siga a festa, de noite e de día, fusión internacional, baila que trae alegría, veña que siga a festa, de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, dance, dance. Hoxe, dixéronme que na noite ti é la raíña, que ti move la cadeira con indecencia. Chegou a noite, hai un efecto e detense o tempo. Ti non estás afeita a bailar soa, sinte o ritmo e descontrolas, ti eres la envexa revirando de toda. Por iso dance, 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 vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía, veña que siga a festa, de noite e de día, fusión internacional, baila que trae alegría, veña que siga a festa, de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, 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 baila de noite e de día, dance, dance, dance.
Franco está prendida, ron de cana, bruxería, Santa Cruz azul da ría, pouca roupa, suaíña, lume puro, auga fría. A vida é un carnival, baila de noite e de día. Día, día. Vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía, veña que siga a festa, de noite e de día, fusión internacional, baila que trae alegría, veña que siga a festa, de noite e de día, vai calor nesta cidade, vai calor nesta bahía, veña que siga a festa, de noite e de día, fusión internacional, baila que trae alegría, veña que siga a festa, de noite e de día, baila de noite e de día, baila de noite e de día, Marela Pinta Morena. baila de noite e de día, Enrique Iglesias, gandeiro galego. baila de noite e de día, Rural representamos. baila de noite e de día, Enrique Iglesias, vaca leiteira. baila de noite e de día, Aquí de vacas para você. baila de noite